Na formación en igualdade compren máis fondos tanto para ensino universitario como non universitario, pero temos a anomalía, non anomalía porque hai noutras comunidades autónomas, pero a anomalía para nós no 2019 de que a Xunta financia colexios concertados que concerta con colexios que segregan por sexos. Unha premisa fundamental da coeducación é que non se parta dunha segregación por sexos. Ademais, é a única comunidade autónoma que non nos dá estes datos de cales son as contías económicas que corresponden a estes concertos que segregan por sexos, por certo, en contra do propio plan de igualdade educativa que elaborou a Xunta, que trata sobre a coeducación e que exclúe de partida esta segregación por sexos. Non se pode facer prevención, entendemos, efectiva da violencia de xénero nun entorno de segregación. Tamén, a respecto da lei galega, falta por desenvolver o artigo 22.3 en canto á elaboración de informes sobre coeducación e prevención de violencias machistas nos centros educativos, que a lei dispón que debe facer o Consello Escolar de Galicia. É dicir, en educación temos que ser máis ambiciosos que o que dispón o propio pacto e cumprir a nosa propia lei. E, dende logo, nos consideramos deixar de financiar a colexios que segregan por sexo. En canto ás violencias sexuais, hai moito por facer. Certamente que a lei galega xa recoñece estas como un tipo de violencia de xénero, pero hai que traballar a fondo na súa prevención. Non chegan esas campañas que nos últimos anos é certo que comezaron a cobrar vixencia, esas campañas de prevención do acoso nas festas populares, e vostede mesmo recoñeceu que en certo sentido derivan a responsabilidade de facer unha actuación global contra a prevención das violencias sexuais no eido educativo nas AMPAs, con esas axudas, esos programas. Non é suficiente, hai que actuar de xeito estrutural. Hai unha proposición non de lei do BNG neste pleno na que falaremos con máis detemento sobre a necesidade de actuar contra estas violencias que van en aumento, como amosan os informes sobre delitos. En canto a deporte, nos creemos que son insuficientes tanto as propostas do Pacto do Estado no eido deportivo como as que anunciou que está a impulsar a Xunta, porque como vostede mesmo dixo, o deporte é un eido fundamental para facer prevención de violencia de xénero. Por unha cuestión, é un eido fundamental onde se poden amosar roles distintos da muller ao tradicional, onde se pode empoderar as mulleres, pero tamén onde aparecen e onde se poden detectar situacións de violencia para que compren máis protocolos de antiacoso no eido deportivo e, sobre todo, volvendo ao eido educativo, é necesario, imprescindible, fomentar o deporte mixto dende o ensino. É algo esencial. Dende o deporte, dende logo, pódese desenvolver moito máis a prevención de violencia de xénero.